Mano! tal? Que tal? Jo, Boa que ben, que noite. tiña moitas ganas de volver ao apuntamento lusófono, tiña Ai, moitas que tal? saudades vosas. E nós Como estás, túas. mano? Onde está o teu pendiente de pandeireta? Hoxe teño outro. A ver. No... É um anime. Não. É um Son labirinto. así unhas formas así abstratas, sí, é da artesanía do país. Eso é verdade. Moi ben. Que é importante. Então, o que é que nos Então- contas, mano? O que é que... A ver, queremos saber Onde é que todo tu da tiveste? Preparty, por favor. Contanos. Bueno. Foi unha festaza, nós non éramos conscientes, porque isto empezamos a producir todo despois do Benidorm. Entón tivemos apenas 2 meses. Habitualmente facemos toda a produción en 3-4 meses. Entón fixemos todo moito máis rápido. E foi a pre-party máis grande. Trouxemos case a 50 artistas de Eurovisión ou relacionados con Eurovisión. Moita xente do Benidorm Fest. É uma festa com público ou é uma festa para vocês conhecerem, para eles conhecerem entre eles e network e assim? Ou é uma coisa aberta ao público para se É verem? para todo, é para toda a xente. De feito, enchemos a sala de Madrid con 2.500 persoas casi. Oh, wow. E tamén para que eles mesmos tamén se relacionen, pois eso, teñan eso, se coñezan entre eles, teñan incluso, poden surdir incluso colaboracións entre eles e tal. Está moi ben porque xeran esa amizade para cando chega a hora a Turín xa tiñan, pois bueno, xa teñan ese feedback, esa amizade entre eles. E ao final está moi guai porque é como que somos unha gran familia, non? Moi boa pregunta esa. Quen paga? Quen Pois sí. paga todo iso? A xente cas súas entradas. Nunca gañamos diñeiro, de feito, é ese ánimo de lucro. De feito, así está establecido que a Unión Europea de Radiodifusión, porque somos un evento relacionado de Eurovisión e por eso tamén, por decirlo así, rendimos contas a Uer e non ten ánimo de lucro. Imagina, é como se fosse um concerto multiartístico onde as pessoas apresentam os temas que levam depois ao Eurovisão, mas também outros temas, ou levam só aquele que vão apresentar, ou levam várias coisas. Habitualmente, os representantes da Eurovisión só fan unha canción. Fixemos Ok. este ano unha excepción, sempre que hai un artista moi coñecido, facemos unha excepción, e este ano, como por Finlandia, vai The Rasmus, Sí. cantaron In the Shadows tamén. Uhum. E foi a única excepción deste ano. E o resto de artistas que están, porque hai 2 noites, a noite principal, que é a do sábado, neste caso, que foi onde actuaron os 30 representantes de Eurovisión deste ano, e a noite anterior, que é unha previa onde lle damos un pouco a benvida a estes artistas que tamén pasan polo escenario, pero só a saudar, aí sí que hai actuacións pois de artistas convidados como xente do Benidorm Fest ou Eurovisivos de outros anos, e por suposto non faltaron As nosas tanxugueiras. por supostísimo, non poden faltar. Foi? Mira, mentres nos sigues contando, vou ver imaxes para que vexa a está. Para que vexa o Rodrigo Uau. un pouco Como é que de se que vai faz? a historia. Como é que se faz, a sério? Epá, elas são fantásticas. Que Entón, maravilha. Manu, temos que contar todo o que pasou, porque unha das anécdotas do que a xente falaba en redes era que as nosas tanxugueiras coñeceron as tanxugueiras bretonas. Pero como foi sí. isto? A ver, que hai Bueno. amizade? Sí, estaban desexosísimas, sobre todo as francesas estaban desexosísimas de coñecer a Tanxugueiras. Ao final non o pudemos facer no escenario porque xa eran moitísimas actuacións, pero sí que houve unha pequena reunión entre elas no backstage e aparte, como son 2 grupos que, aínda que efectivamente se les vexan moi relacionados, teñen as súas tamén a súa propia personalidade. Sí. Hai unha cousa na que sí que se defenden moito e que é moi bonito e é na diversidade. De feito, as franceses, cando se marchaban, dixeron nun perfecto castelán: viva a diversidade. Creo que había un vídeo, ímolo ver, o sea, de eso que me estás contando, no, Tan do concreto. encontro. Aí está. Eso no backstage de la Riviera, nun dos camerins. Aí Eso. están con Raiden tamén, porque claro, as outras tanxugueiras van con Raiden, entón pois sacaron foto todos. Claro. Uau, e diz-me uma Que coisa, guai. mano, esta festa que vocês organizaram, esta pré-party de Eurovisão, faz-se em todos os países que participam na Eurovisão? Ou não?
Non, hai 4 ou 5 pre-parties. Fanno en Londres, en Ámsterdam, en Tel Aviv. Antes facíase en Riga, pero Riga xa hai anos que non o fai. E despois Barcelona estreouse este ano. Así que E 4 ou tu 5. vais a todas? Eu non fui nunca a ningunha. Oh! É un proxecto que leamos adiante eu máis 2 ou 3 colegas máis e que o creamos en 2017 sen ter ningún de nós ido a ningunha. Foi un proxecto que formateamos a cegas. E ao noso gusto, ao noso xeito e sin saber como iba a ser. Pero que de momento funcionou moi ben, moi contentos, vamos. A nosa Chanel, a nosa amiga Chanel, que apareceu así de sorpresa. A ver, como foi todo? Non iba a ir, pero logo pero foi así de incógnito. Que pasou? Pero de sorpresa para todos. O que é que aconteceu que eu non percebi? Chanel apareceu na concerto e dixo que non iba a vir. Ese é o resumo. E apareceu lá. Mas apareceu na pré-party para cantar? Apareceu, sí. Pero Mas espera. É rollo... Non, o sea, estaba invitada e dixo que non podía, logo foi, ou non estaba invitada e apareceu porque deu a gana. O sea, o timeline foi así. Confirma. Sí. A semana desconfirma. Dixéronos que vos ia mandar un vídeo saludo. Nunca chegou o vídeo saludo. E no mitad do concerto, chega. E descolócavos todo, en plan, ahora hai que microfonar, xa che vale. Bueno. Eu aí dixen, a ver, que me desfaz toda a escaleta, que estou aquí. Claro. Que... Isto é a Chanel, mas depois non é a Chanel. Ven así... Claro, a rapaza apareceu... Non vai ca súa roupa habitual desta canción, veu? Non, porque foi así... Sí, improvisado. De improviso, claro. Foi así super improvisado, incluso para ela. A xente saltaba, o sea, as empresas saltaban como medio metro, porque hai vídeos gravados desde o estrado que grababa un compañeiro meu, e saltaban de tal maneira na platea como se, eso, medio metro da sorpresa. O sea, era unha cousa exagerada e a xente super contenta, non? O final é que o público quedou encantadísimo. Pero foi unha pena porque non luciu nada a súa actuación. E que tal o público que as nosas tanxugueiras? Tamén a tope ou que? Que tamén vi moitos vídeos. O sea, foi impresionante, caeu toda a sala, porque cando entraron tanxugueiras foron das máis aplaudidas o sábado, que foi cando actuaron elas, e foi impresionante. Aparte presentaron a versión da xira, a versión de Terra que teñen da xira, que dura 1 minuto e medio máis, que é 1 minuto e medio máis tipo electrónico. Brutalísimo. Que guai. A ver, foron brutais, Bueno, é que non podemos maquilláronse. Imos escoitar un pouquiño, pero non podemos poñer moito porque, claro, chapan. Maquilláronse guapísimas. É que a mí non deixan de sorprenderme porque, claro, eu vexo todos os seus looks, porque como así en redes vexo todo o previo de antes dos concertos. E sempre están guapísimas, cada día sacan un look diferente e super guai. O sea, non paran. Genial, están a tope. Quero muito ir a uma pré-party. Porquê é que non me convidaste a mí, a Esther? Convidei aquí en directo, mas era Semana Santa, entón... E íbamos ter COVID, Rodrigo, non podíamos. Nós xa sabíamos, tiñamos na axenda que íbamos estar confinados. Pois era, íamos estar com o COVID. Mas tinha sido giro. Para o ano vamos. Aí está a Suecia. Suécia. Cornelia Jacobs, chámase. Cornelia. É moi boa cantante. Então o teu... Ou seja, depois vais poder mudar isto, mas porque é para nós levarmos coisas para o Eurovisão. O top 3 do Mano pré-Eurovisão, pré-ensaios, é Inglaterra, Suécia e Itália. É o teu top 3. Sí, eu penso que sí, possível máis ou menos. Oye, mira, nós teñamos un vídeo, o último, preparado. Antes de poñelo, quero que isto sexa un sitio pacífico onde comentar como persoas adultas que somos e non volver sacar todo o odio de Evil Esther do Benidorm Fest, vale? Imos ver un vídeo, tranquiliños todos, Chanel hacía 4 o 5 años o 6 que yo no la veía ni sabía nada de su vida. Vale. O sea, es una persona que trabajó conmigo, como las Azúcar Moreno, como como Raiden. O sea, nadie dijo que yo conocía a Raiden, que estuvo conmigo en los Goya del 2020.
O sea, las Azúcar Moreno han estado conmigo en Tu cara me tú suena. crees realmente El que compositor de Shame es uno de los Aurin. ¿Y tú crees Es que yo realmente- conozco a todo Pichichi de ahí. Ela é Miriam Benedítez, que é membro Benidorm? do xurado. Benidorm Fest. É membro do xurado do Benidorm Fest. A persoa que... A que deu 2 puntuou- pontos. Sí. Ok. Bueno, pois aí estaba dando os seus motivos, que dicía que realmente, bueno, que a xente se puxo a dicir que tiña unha amizade con Chanel, pero que realmente ela, por traballar no que traballa, coñece a todo o mundo. Bueno, as tanxugueiras non as coñecía. As tanchugueiras deviam fazer uma serenata a esta senhora, cantarem para ela à porta de casa. Ela ia ficar apaixonada e da próxima vez ia dar pontuação máxima. Olha, mano, tu vais fazer alguma reportagem em direto para nós quando estiveres na Eurovisão? Vais estar lá quando nós estivermos a mostrar a Eurovisão e vais dizer: olá, apontamento lusófono, estou aqui. Espero que sí. Espero porque- bem que sim. Eu encantado. Pois De verdade que oxalá, porque xa vou adiantando que imos ter sorpresas por aquí tamén para Eurovisión. Eu quero Do ver frigorífico. iso. Vai fazer como eu fiz para as tanchugueiras, a Esther vai fazer para a Chanel. Sí. A Esther já igual. disse que ia fazer, igual. Igualiño, sí. E de feito, eu hoxe conseguín por un amigo que me dixo que lle sobraban entradas para a primeira semifinal e vou estar na primeira semifinal en direto que pensaba que non ia haber o festival dentro. E vou no ver dentro na primeira semifinal Que e ben. cando é que actúa Portugal? Na primeira semifinal. Ole! Que ben! Así Tens que ir que lá vou dar ver um aí. beijinho, tens de ir dar um beijinho à Maru, nosso. Pois. Tens que ir lá ter com ela. Moitas grazas, Manu, sempre Obrigado, por mano. estar connosco, por todo o que faz, por todo o que sabes e nos contas. Nada. Imos falando, que xa queda pouco, e xa nos seguirás contando lercheos de Eurovisión. Obrigadísimo eu. Así que un beijo moi grande a toda Muito a gente, obrigado, mano. a todo o pessoal que está lá tamén no chat e unha aperta moi grande. Boa noite, Veña, queridos. Até já, mano. Até Boa já. noite. Tchau. Obrigado. Tchau. Obrigado.